Fálagos Xavier González, por Ourense, Partido Galeguista. Non hai palabra que refrexe máis a identidade ca palabra nós. A identidade e o sentir identitario dunha Galicia territorial e unha Galicia que tamén está fora espallada polo mundo. Eu, no 25 de xullo, na reunión de Consa desde fai moitos anos, sentíame convocado especialmente por ese nós que é a razón galega. E eu creo que os que estamos aquí agora mesmo e os que están espallados por toda Galicia conformamos precisamente eso, a selección galega da política, os que vamos ir a Madrid e os que vamos presentarnos nestas eleccións para gañar o partido e non por 0,1, nin por 0,2, nin por 0,4, por 0,5 como mínimo. Somos porque somos, non porque queiramos serlo, somos a candidatura.gal, a de Galicia e punto, nada máis, saúde eterna. Imos estando por aquí, levamos séculos aquí, neste sen norte, con esta fala e este ser, con este eterno escurecer, con esta noite. Vimos do fondo devagar sen intención de renunciar ás madrugadas e seguiremos por aquí, eternamente por aquí, fato de mentes saluadas. Pois procuramos unha luz, a nosa historia, esa luz que non se apaga. A luz de ser chegando a ser un camiñar de pobo e fe en alborada. Clama corazón en liberdade na razón do sufrimento. Vos reclamades ver vivir no privilexio de exixir sometemento. Nada vos queda por facer, a vosa teima fai crecer a nosa loita. Sempre volvemos renacer, sempre xurdimos outra vez tras 1000 derrotas. Estaremos ao final en pé de matria comunal, coa luz a porta, con esa luz que nos negou tanta mentira que borrou a nosa historia. Imos estando por aquí, levamos séculos aquí. Coa luz a porta.